Aos bueno, tenentes alcaldes e concelleiros e autoridades que hai presentes. Dá gusto estar aquí, hai un ambientazo xa espectacular, está precioso o bolo, está preciosa a plaza, hai un ambiente que dan ganas de que empecemos a calar os que estamos falando para empezar a pasalo ben e a disfrutar, e tamén mercar neses produtos tradicionais. Además, hai moita xente coñecida, moita xente do bolo que, bueno, eu coñezo personalmente, que circunstancialmente as veces as vexo noutros lugares e sempre din que son do bolo, son moi orgullosos a xente do bolo de ser do bolo. Eu todos os que coñezo, pois, do Barco ou do Ourense, que son do bolo, sempre recordan que son do bolo, e ahora os vexo aquí, dá gusto estar, ver como están comprometidos. Dá gusto ver todos estos postos de produtos tradicionais e actividades que teñen que ver coa produción de produtos de cercanía e artesanais. Isto é desenvolver o rural. Dá gusto esta actividade turística como é a romaría na que estamos, a Romaría Irmandiña turística e cultural, que pon en valor os recursos e o patrimonio cultural neste caso, como é o castelo e esta plaza e o propio entorno urbano do casco antigo do Bolo. É un placer esta iniciativa, este é o camiño. En este sentido, o Goberno de España vixía e empurra para estes tipo de actividades, e no caso do Concello do Bolo, pois financia tres iniciativas que o alcalde e a corporación con moita vista propuxeron para desenvolver e fixar poboación no Bolo, que son unhas líneas nas que se traballan os tres grandes problemas, considero eu, do mundo rural, que son a vivenda, unha línea de axudas do goberno que eles propuxeron para restaurar vivendas que moitas veces no rural estánse perdendo. A segunda línea é unha oficina de emprendemento para tomar iniciativas económicas e que a xente poida desenvolver o seu traballo ben de maneira directa no territorio ou ben a través de internet, pero sempre no territorio, no mundo rural. E a terceira é poñer en valor os recursos arqueolóxicos e turísticos do Concello de Bolo, neste caso do mundo rural, como é o que se trata, o que estamos facendo, o que está facendo a corporación, o que está facendo o alcalde Alberto no día de hoxe. Así que, nada.